bo día a todos e a todas. Vanme permitir unha licencia discursiva. E eu comezaría neste debate onde falamos do futuro da TVG con unha frase mítica da TVG. Tamén en recoñecemento ao que se debate hoxe e o risco que supón para o sector da dobraxe galega este mandato marco. E eu comezaría dicindo aquela mítica de estás bébedo, XR. Porque solamente un goberno bébedo de maioría absoluta que confunde a maioría absoluta co absolutismo é capaz de perpetrar este golpe de Estado aos medios públicos. Hoxe, o Partido Popular perpetra unha vez máis un golpe de Estado aos medios públicos. E o fai cando debatimos nun Parlamento amordazado, donde, como outras veces, se fan chamamentos a ver o que vades a facer a determinados grupos, incluso antes de comenzar o debate. E se fai nun Parlamento amordazado sobre unha televisión pública e unha radio pública amordazada, donde os profesionais non teñen liberdade de expresión, donde se persigue a disidencia e donde non é posible expresarse como cada un quere, simplemente porque o Partido Popular pretende que a radio e a televisión pública sexan o órgano de expresión do Partido Popular e, polo tanto, un mecanismo de manipulación masiva utilizado con cartos públicos dos galegos e dos galegas. E por iso, o Partido Popular que estes días, e hoxe máis que nunca, defende a legalidade como a única saída para o Estado, defende a legalidade cando interesa. Cando non lle interesa, o Partido Popular que defende a legalidade non o fai para pagar as súas facturas, que o fai en B, pero tampouco o fai para cumplir as normas que el mesmo se dá. A Lei de Medios de Galicia é incumplida sistemáticamente, é violentada polo propio Partido Popular, que é capaz, incluso durante a Lei de Acompañamento destes Orzamentos, facer algo que é unha aberración, unha auténtica aberración, que é consolidar no seu posto dunha forma cando menos pouco ética o director xeral da TVG. Sí, ese director xeral que comparece neste Parlamento cada pouco para violentar os veciños e veciñas, para violentar o propio Parlamento, facendo das súas comparecencias un exemplo de como se minte a este Parlamento. Por certo, un director xeral que, pola aprobación da lei que debatimos fai un pouco, é prorrogado no seu cargo e que non ten nisiquera licencia de comparecer como ouvinte deste debate. Desde logo, para nós, isto é tremendamente grave e, polo tanto, non podemos apoiar esta proposta de debate que se plantexa por un Partido Popular que chega a vulnerar tamén a norma sobre a necesidade de acadar un consenso. E este grupo denunciou, e o denunciou durante o Brán, aquel tórrido amor bipartidista. Aquel tórrido amor que pasou de estar escondido nas esquinas do Parlamento falando de acordos aos bicos na Cámara Galega para ser capaces de consensuar entre o bipartidismo os membros dese novo Consello de Administración, donde unha parte desta sociedade non está presente. Non está presente unha boa parte desa sociedade. Pero aqueles que foron capaces de ter aquel tórrido amor de verano, agora incumplen a norma para instaurar unha sociedade pública galega de televisión e radio que vai a significar unha cuestión: que vostedes manteñan durante 9 anos a posibilidade de facer este mandato marco cando vostedes van a ser barridos do goberno cando sexan as próximas eleccións autonómicas. Por tanto, nosotros temos que denunciar esta realidade. Non é de recibo que vostedes plantexen pola vía de atrás a continuidade dun modelo de televisión pública que é unha aberración, que manipula os informativos, que é capaz de tratar de dar unha visión distinta da real da nosa sociedade a xentes deste país, que instrumentaliza as mensaxes públicas como se foran mensaxes do Partido Popular, cando debían de ser mensaxes do conxunto da sociedade galega, e que, polo tanto, utiliza mecanismos de manipulación francamente sorprendentes. Alguén podería explicar como dende a equidade, a transparencia e a pluralidade se deu a información que se deu a semana pasada sobre o que aconteceu neste pleno ou neste Parlamento, donde compareceu unha persona do Partido Popular acusada de dar e ofrecer postos de traballo a cambio de sexo e a Televisión Pública Galega fixo o que fixo. Tratouno como o tratou. Incluso lle deu máis espacio àqueles que culpabilizaban a víctima que a persona acusada de esa aberración. Ese é o medio público.
Pero como non deben de estar moi contentos de como o fixeron e como o fan, na súa página web hoxe é imposible reproducir este vídeo, porque dá un error de reproducción. Que estrano que aqueles que poden de ser preocupantes danes errores de lectura. Por tanto, vostedes son unha forma e unha parte do que pon en risco a canle pública galega. Porque cando se perde credibilidade por tratarse dun órgano de expresión do partido político que goberna, a nosa canle está en risco. E por eso non podemos consentir que vostedes non acepten ningunha soa das 250 propostas que fixeron o conxunto de grupos da oposición. A que vimos a este Parlamento? Porque é imposible que o Partido Popular entenda que é necesario que unha parte da sociedade galega este representada en como se vai a distribuir, como se vai a facer o noso ente público. Como é capaz que esa maioría parlamentaria impoña un rodillo sobre algo que debe de transmitir o conxunto da sociedade galega, porque incluso vulneran de unha forma moi clara a súa propia lei, que dice entre os seus principios que debe ser plural, no ideolóxico, no político, no cultural, no social. Que pluralidade hai cando un mandato marco vai a ser feito solamente por o grupo mayoritario? Que debe defenderse a separación entre información e opinión. Donde está eso na televisión pública galega? Donde se separa información e opinión? Como é posible que os opinadores, por certo, dos que moitos casos descoñecemos os contratos que teñen, por exemplo, aqueles que son directores de medios de comunicación escrita en Madrid, que non coñecemos todavía que tipo de contrato teñen e canto cobran? Como é posible que vostedes poñan eso nunha lei e despois se pasen eso por aquela parte? Nos non podemos compartilo. Non podemos compartir que vulneren a objetividade, a imparcialidade, incluso a veracidade. Calquera director dun ente público normal, xa non digo extraordinario, digo normal, sería expulsado da súa responsabilidade se chega unha cámara a decir que se tiveran que rectificar cada vez que dan mal unha noticia ou minten, terían que facelo todos os días. Donde está o dereito de rectificación? Donde está o dereito que temos, por exemplo, os grupos que se di que non estamos nun sitio cando resulta que si estábamos a esa rectificación? Como é posible que ese se diga desa forma e existe impunidade e que nadie tome ninguna decisión? Por tanto, está claro que vostedes buscan un modelo de televisión pública e radio pública que non ten nada que ver co que necesita este país. E por eso ignoraron as nosas propostas. Unha proposta fundamental, que sexa considerado un servicio público de interese xeral. Porque un servicio público de interés xeral ten garantizado a súa reserva da titularidade pública. Que pretenden vostedes? Que pretenden vostedes cando o seu director xeral, ese que ven a este Parlamento a mentir, a enganar, dice que é insostible actual capítulo 1? Que significa que os vosos responsables en fraude de lei para continuar como responsables do ente público digan que o capítulo 1 é insostible? Nos, se algún día teríamos que facer unha reforma laboral, a teríamos que facer no seno do Partido Popular, cando menos para expulsar a todos aqueles que están cercanos á corrupción política, que, por desgracia, para este país son demasiados. Incluso, algúns teñen a provocación de cercanos ás facturas da Abeja Maya e os regalos de la hostia vir a falar de transparencia hoxe aquí a este Parlamento. Como é posible que non acepten enmendas como que se plantexan desde a oposición de incorporación de códigos deontolóxicos, de unha nova forma de plantexar a pluralidade? Porque vostedes no seu mandato marco plantexan que a referencia a pluralidade terá que ver coa representatividade institucional. Como é posible que un medio público crea que as noticias se teñen que dar en torno á representatividade institucional? É que non hai máis sociedade, máis alá da institución. Ese é o concepto de democracia que ten o Partido Popular. Como é posible que o Partido Popular non atenda a necesidade de crear un consello de informativos ou de introducir a valeduría do ouvinte ou espectador? Solamente hai unha explicación, que queran continuar vulnerando os seus dereitos a ser representado, a ser atendido, ou incluso o seu dereito a recibir unha información veraz e plural.
¿Cómo é posible que vostedes non acepten a necesidade de que a nosa canle pública produzca máis producción propia e non continue con esa producción propia externa ou directamente coa externalización que fai que moitos dos nosos traballadores sexan apartados por parte da dirección e empresas externas fagan o traballo que podían facer os nosos traballadores, por certo, dunha forma máis barata, como podría acontecer cos magasins de tarde? ¿Cómo es posible que no queiran ustedes introducir la referencia necesaria a una cuantía estable de los orzamentos de la Xunta para no sacar canle pública? Muy claro, porque ustedes son precisan a canle pública cuando se sea útil para sus intereses políticos. Y por lo tanto, no futuro de la canle pública, está el riesgo de que cuando el Partido Popular la considere innecesaria para sus contidos políticos y sus necesidades políticas, actúe eliminando algo que es fundamental, no solo para nuestra cultura, no solo para nuestra lengua, sino para nuestro país. Galicia no sería lo mismo según la canle pública digna. Por desgracia, hoxe, non é digna, non por culpa dos seus traballadores, senón por culpa de aqueles que a dirixen. Máis nada e moitas gracias.